A miña impresión daqui do FIC, do Festival de Bueu, é realmente impresionante. Me quedei gratamente sorprendido. Pensei que era un festival menos rematado, menos detallista. Realmente está moi traballado, con unha asistencia do público increíble. E despois convivín coa xente do festival, foi unha noite super agradable ao comezo. Agora participei pois no programa de Tolentino, en El Sétimo Vicio, un dos festivales máis bonitos dos que eu vin de curtas aquí en Galicia. E en concreto este tipo de festival é moi agradable, porque a xente do pueblo disfruta, asiste ás proxeccións en masa, enchen o auditorio, e hai unha mezcla increíble de cineastas, xente do pueblo. Iso que é unha jollita o festival, non é boa.